Manuel Otero Costolla, máis coñecido como a Chiqui, é un home de fútbol desde que comezou nas escolas de Taboada e pasou polo Clube Deportivo Lugo, onde xogou nos alevins e cadetes. Tamén pasou polo xuvenil do Taboada e despois no Calasancio. Xa como sénior alternou o equipo da casa, o Taboada e o Antas. Este taboadés tivo sempre a inquedanza de adestrar, algo que comezou na disciplina do fútbol sala nun proxecto que se prolongou durante anos. Despois centrouse de novo no Campo Grande e en Antas traballou arreo polo fútbol base, onde seguirá ligado ás escolas de fútbol e como xogador, pese a iniciar un novo proxecto en Taboada como adestrador dos xuvenís. O que fan Antas ten moito mérito, porque é un pueblo moi pequeniño e conseguir ter todas as categorías casi no fútbol base, pois ten moito mérito. Traballar co rapaces sempre é moi gratificante. En Taboada será máis complicado formar equipo por mor do número de rapaces nestas idades. Nesta categoría, aquí en Taboada suele haber, como hai pouca población, pois é difícil conformar unha plantilla todos os anos, porque hai moitos rapaces que pasan a maiores, entonces hai que moverse xa todo a brao para tratar de completar plantillas e de poder salir a competir. Básicamente estamos centrándonos en xogadores que sean do pueblo e bueno, todo o que poda vir a maiores, pois benvido será, porque claro, as plantillas son xustiñas, entonces estamos neso, ahora estes meses, o que nos queda, que a Liga supoño que comezará en outubro, como o ano pasado, hai poucos equipos, o ano pasado foron uns 8 equipos, e neso andamos conformando plantilla para poder salir a competir o máis dignamente posible. Trataremos de poñerlles un día para reunir tanto os que veñan de novos como a de vello, que quedaron do ano pasado de vello, e xuntarnos todos e ver o que temos, e poñerlles xa unha data para o comezo da pretempada, que supoño que será o pasar as festas daqui de Taboada. Son momentos moi emotivos e ilusionantes para volver a pisar o campo da casa. Volver aquí a Taboada despois das últimas tempadas que estuven aquí, con ese ascenso a preferente, que será recordado, e sí que facíame moita ilusión poder volver a pisar a medela, e aínda que non sea como xogador, pois desde o banquiño poder botar unha man. Os plans son os de continuar no Antas B. Dando os últimos coletazos, xa máis centrado máis en adestrar que xa casi en xogar. Polo momento está cómodo no fútbol base e non se plantexa saltar a categoría sénior. Calquera rapaz que estea interesado aínda pode chamar á porta do Taboada para formar parte do xuvenil. Todos os rapaces do concello, dos concellos limítrofes que teñan ganas de xogar a fútbol, que estean en etapa juvenil, pois que se poñan en contacto comigo ou co clube, e as portas estarán abertas a todos. Trataremos de formar plantilla con todo o que veña.